A cidade de Vigo atravesamos unha evidente situación de emerxencia produtiva e laboral agudizada por unha gravísima crise industrial que compromete o futuro de actividades estratégicas para Vigo e a súa comarca, mas tamén para o conxunto de Galiza, como é o sector naval. Vemos como o antigo Vulcano sigue afogado pola brutal campaña contra o sector naval emprendida polo Partido Popular, que quer facer desaparecer este centenario estaleiro de Teis para o converter nunha prolongación da terminal de contedores. E vemos agora como a enésima crise no estaleiro Barreras compromete o futuro e mesmo pon en risco a continuidade do principal estaleiro privado do Estado español. Sen Vulcano, sen Barreras e cunha situación moi complexa no sector auxiliar, na industria auxiliar do sector naval, estamos ante o risco real de ver desaparecer o sector naval de Vigo tal e como coñecíamos. E diante desta situación, o Bloque Nacionalista Galego preguntámonos onde está a Xunta de Galiza? Onde está o goberno galego de Alberto Núñez Feixóo? Onde está o conselleiro Francisco Conde? Onde está a delegada da Xunta de Galiza en Vigo, Marta Fernández Tapias? Desde logo, o futuro da cidade, o futuro en termos produtivos, industriais, de emprego, de creación de riqueza, de oportunidades que eviten que as mozas e os mozos teñan que seguir a emigrar, non virá por seguir presentando por 11ª ou 12ª vez o albergue de peregrinos que acaban de inaugurar no Berbés. É o reflexo do total abandono que aplica a Xunta de Galiza contra a principal cidade do noso país. O único que lle poden ofrecer é propaganda cunha única actuación como é a apertura do albergue, pero non coñecemos ningunha soa actuación, ningunha soa medida, ningunha soa xestión, nin da delegada da Xunta, nin do conselleiro de Economía, nin do presidente da Xunta de Galiza para evitar que Barreras e Vulcano acaben por desaparecer de maneira definitiva. É momento de rectificar e é momento de que o goberno galego comece xa a exercer as súas competencias en Vigo.